Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada. Que mañán, día 20, comeza o prazo de un mes de exposición pública do novo escudo e a nova bandeira do Concello da Estrada. Estará en exposición pública durante un mes. Como sabedes, ese foi un acordo que se tomou aquí no Pleno, que despois se remiteu á Xunta de Galicia. Agora hai un período de un mes, e despois, se non hai reclamación alguna, se non hai ninguna alegación, pois aprobará o Consello da Xunta de Galicia cando remate isto, entrará en vigor a partir de entón. Se houber alguna alegación, pois resolveránse aquí no Concello. Isto responde a unha normativa que saiu no ano 2010, onde se debían adaptar á legalidade todos os escudos e bandeiras dos concellos de Galicia, e nós fomos dos primeiros, pensamos, ou temos noticias dos primeiros en cumprir esa normativa, porque creemos que as normas salen para que se cumplan, e adaptar á legalidade o escudo, por exemplo, para poñelo nos coches da policía ou en outros lugares onde ten que obrigatoriamente que estar. E nada máis que mañá empeza o prazo, e durante un mes estará aberto para se hai alegacións.